Hoxe é domingo pola tarde, é unha tarde xeitosa para pasear, sin moito calor que digamos precisamente, pero ben, está soleadiña, así que a familia decide ir dar un paseo. Meus pais e eu que vou en plan pesadito coa videocámara. No menú de hoxe temos un plato forte que é a visita turística a Poza ou a Fochanca na que o xabarín se deleita, sobre todo cando é tempo de verán. E despois faremos o de sempre, que é percorrer os camiños que aínda son transitables, as corredoiras, os carreiriños que aínda se poden andar porque non están invadidos de maleza, e airearlos un pouquiño. Estou vendo a ruta do jabalí. Estás? Soy. Pues claro que sí, aquí é onde campea lá, todos os días. Mas que aí non lle ten toxos, de lado. Por aí. A ver se me sale o jabalí de... O sea que aquí é onde el traballa. Eu sou que se baña así. E despois vai se limpando todas as cousas. Pero veo desde o calor. Ai. Pois isto vai chover. Que buscabas? E dentro non hai nada, claro. Non, tiño un chapar. Tiño un chaparriño. Porque sepa onde se apaña a verdura. Colleñas de verdura.